Boa noite, un saúdo para todos aqueles que nos estades escoitando dende Radio Filispín e hoxe temos con nós a Francisco Rodríguez, non fai moita presentación, un piar básico nacionalismo galego, da loita de liberación da nosa patria, da nosa clase. Obrigado por estar aquí con nós para pasar este bo rato. Obrigado a vos por darnos a oportunidade de que polo menos podamos ter un intercambio de opinións e de análises sobre a situación real na que estamos nós vivindo, non? E comezaría por preguntarche, a día de hoxe parece que xa non se fala tanto da Galiza como unha colonia. Parece que quedaron atrás esos anos da ditadura e chegou a autonomía, pero ás veces reflexiona, recapacita un pouco, mira o que está a suceder con Altri, mira os nosos bosques, os nosos recursos. Realmente perdeu vixencia esa análise ou se botamos unha ollada tal e como está a desenvolverse o futuro do noso país, segue sendo vixente? Bueno, ben, eu en primeiro lugar quería advertir que non se tomasen as miñas análises ou opinións como propias ou oficiais do Bloque Nacionalista Galego e da Unión do Pobo Galego nos que eu milito. Lóxicamente haberá aspectos que son coincidentes, pero non me toca a min facer enunciados ou pronunciamentos que podan ser tomados como propios desas organizacións que teñen os seus órganos e os seus responsáveis e eles hai que remitirse, non? As miñas, lóxicamente, están dentro, en esencia, do que esas organizacións políticas podan pensar ao respecto, pero non teñen por que coincidir ao 100%, non? Entón, feita esta advertencia, a ver, eu creo que o que mudou é moito máis que estamos agora en un sistema global moi españolizado, non? E, ademais, que hai unha serie de instrumentos, non? Como poden ser, efectivamente, internet e moitas máis cousas, que tenden, no que son as sociedades que estamos dentro do ámbito da Unión Europea en particular, tenden a facernos creer que vivimos en un mundo onde todos estamos na mesma situación, non? Esa idea de que todos somos cidadãos do mundo ou que todo o mundo estamos padecendo unha serie de lacras ou calamidades ou deficiencias sociais, non? Esa idea é unha idea homoxenizadora, non? Entón, claro, é máis cómodo, non solamente intelectualmente, sino sobre todo desde o punto de vista da práctica, acreditar que ti eres un cidadán desa Unión Europea homoxénea, donde todo o mundo temos os mesmos dereitos e mesmo a mesma situación económica, según a imaxe ideal que se quere transmitir. É dicir, eso de que estamos no mellor dos mundos posibles. Entón, é como unha especie de confronto violento querer admitir que a túa sociedade, o teu país, ten unha situación que se empregou para caracterizar normalmente aos países do terceiro mundo, ou ben en etapas máis atrás nos imperios coloniais da Europa respecto da África, América Latina ou Asia, non? Pero nós temos que ter moi presente unha cuestión, que todo o pensamento galego que acreditou en que Galicia existía como algo diferenciado, prácticamente do século XVIII, ven considerando que a función de Galiza dentro da monarquía española, do Imperio Hispánico e despois do Estado burgués e do Estado capitalista era unha colonia. Eso se pode rastrear desde Sarmiento até o caso de Antolín Faraldo, até incluso Brañas, o pensamento das Irmandades da Fala ou de Castelao e despois xa na nosa etapa pois todo o que foi o rexurdir do nacionalismo galego en unha clave efectivamente vinculados ao marxismo directamente, non? Ben, entón, creo que a dificultade máis de tipo cultural, educativa, e tamén a intencionalidade manifesta que hai, sobre todo, no que é o aparello cultural e informativo que existe en Galiza, en convencernos de que estamos na modernidade plena, homologável a calquera outra parte de Europa, non? Ou, en todo caso, a cuestión subsidiaria de que somos algo que seríamos moito peor se non estuéramos nese marco político, non? Entón, claro, eso é un espellismo,
Porque se despois analiza concretamente como funciona Galiza dentro da unidade política próxima que ten, que é o Estado español, e dentro da Unión Europea, incluso o papel que lle asignan, que é derivado, están perfectamente interrelacionados, pois claro, desde o punto de vista económico, pois poden variar os elementos desa funcionalidade, pero a función sigue sendo sempre a mesma. Explícome. Pois, por exemplo, no antigo réxime, a clave colonial estaba situada en materias primas, sobre todo alimentarias, homes para o exército e para a emigración, unha clase social totalmente pseudodirixente que estaba vinculada aos aparatos da monarquía e unha sobrecarga fiscal impresionante que era que provocou tamén, en certa maneira, a imposibilidade de vivir no país por parte da grande masa labrega. Non? O espolio fiscal, que era moi relevante, incluso na época de Castelao, hoxe sigue existindo. Pode aparentar ser menos relevante no conxunto, e o é. Igual que o fenómeno migratorio tampouco desapareceu, é o tamén, pero é que agora, de punto de vista económico, non solamente é o espolio das riquezas do país, das materias primas, é que se expolia incluso unha parte fundamental do aforro galego e nos van cumprir unha función de potencia enerxética. Non máis que hai que ler, por exemplo, a Voz de Galicia e a histeria que ten con que os parques eólicos ou eólica mariña non vai adiante, non? Ameaza incluso con que iso vai ser un desastre para o país. É dicir, é o voceiro de todas as empresas transnacionais que non deixan ningún tipo de beneficio no país, porque se dixéramos ti controlas unha parte desa explotación e vai en beneficio do país, podes relativizala cuantitativamente, pero incluso poderías funcionar tamén como potencia exportadora, pero con un control con límites e sempre que cumplise o primeiro criterio. Eso aquí non se produce. Nin hai afán, nin interese ningún en que seña desa maneira, non? A xente non acredita, por exemplo, en que, incluso do punto de vista fiscal, no que é o funcionamento no Estado español da facenda pública en relación coas comunidades autónomas, Galiza contribúa con 5.000 millóns de euros de cada exercicio anual. Aquí, todos a unha, todos os partidos políticos apúntanse á teoría da dependencia mental. Este país non sería viável, ni siquiera o seu marco autonómico, se non estamos dentro de España. É dicir, que hai igual que o conflito agúzase, ao mesmo tempo a capacidade de intoxicación ideolóxica, que hoxe é moito máis forte que no século XIX ou que na primeira parte e na segunda do século XX, refórzase con cantidade de mecanismos. Pero algo aí na realidade que fai que vaya por diante o conflito que provocan esa situación por diante da asunción mental por parte da xente. Este é o grave problema que temos, non? Que en Galiza hai moita protesta por conflitos concretos que teñen unha explicación claramente colonial, pero avanzar, elevar ao nivel político de entón sacar as conclusións oportunas, eso é un tema casi tabú. E por eso ten desaparecido digamos, do manexo do léxico político, non? Pero, vamos ver, unha das características moi notorias, ou se máis que nunca, tamén é a falta de clase dirixente. Aquí son intermediarios, non? E incluso, a ver, se sei que a veces non se quere falar de moitas cousas na realidade política, pero, home, non deixa de ser revelador que quen se fai coas caixas galegas non seña unha burguesía caciquil galega, e que se fai un señor venezolano que non é venezolano, pero que é venezolano de Miami, non? Pero é o que se fai. Que vinculacións tiña ese señor co aparato político do Estado español central para que ese fenómeno se teña producido, home, coa colaboración de intermediarios como Feixóo, non? Pero desmantelaron as caixas para entregalas a un señor
que non se sabe a ciencia certa, ou non se quere averiguar ou investigar, pois se se investigase se descubrirían moitas cousas, que se fai dono da mitad dos depósitos bancarios de Galiza e é o que ao mesmo tempo está vinculado, e na que soseña financieramente, a todos os proxectos de futuro para garantir que Galiza siga funcionando na mesma órbita e co grande medio de comunicación que sempre funcionou como delegado do goberno de España. Bueno, pero, claro, e aí é onde creo que nós temos o problema, que non hai suficiente suficiente cavilación e análise que descubra esta función e que se espalle socialmente. Hai como unha especie de estas cosas das colonias son, pois, Gaza, é o estranxeiro distante. En Galiza, ti podes padecer cantidad de fenómenos similares a esa situación colonial, pero ninguén lle quere poñer ese nome, non? Hai como un tabú, un medo, non? Que indica tamén que non queremos converter a realidade galega no centro fundamental das nosas reflexións, que sempre penso que é o principal problema. E iso vincula a idea de que Galicia por si non pode, non vale, non existe nunha palabra. Claro, ao mesmo tempo existe, porque o conflito é evidente. Hai unha oposición frontal ao proxecto de Altri. Hai unha oposición, ainda que seña atomizada, pero moi grande, aos proxectos eólicos, que, por certo, temos unha produción de enerxía eólica moi importante, iso que está paralizada desde, efectivamente, ou semi-paralizada desde hai tempo. En todo caso, seguimos exportando enerxía despois de perder a central térmica das Pontes e a de Meirama, que iso é significativo. Bueno, pero, volvo a repetir, creo que na vida política costa moito traballo, tal como está estruturado todo, introducir popularmente determinado tipo de ideas. E iso penso que é porque a conciencia popular colectiva do país nada entre un europeísmo extraño, que non acaba de acreditar, pero que está mergullado nel, é unha especie de modernismo compensatorio, de que estamos no mellor dos mundos posíveis, e aceptar como naturais o que son tendencias históricas, por exemplo, da emigración, vémolo con unha naturalidade terrible. E o grave que agora é unha emigración cualificada. Entón, me pregunto, bueno, a ver, os negros de Angola ou de Cabo Verde ou de Ruanda ou de Senegal, bueno, son negros, están aquí, sí. Pero nos pensamos algunha vez cal é o noso papel como emigrantes no mundo. Home, eu teño a miña valoración. Creo que, efectivamente, tiña razón Castelao que ese foi o maior error que cometeu o pobo galego. Pero que seguimos cometendo como algo natural. E, máis, na cabeza da xente estudada, hai unha parte fundamental dos estudantes que queren ou que pretenden ter un futuro triunfante, que xa no momento do estudo están pensando en todo o externo, en vez de pensar se hai algunha posibilidade de facer algo aquí, que xa sei que é difícil e é duro, pero esa tendencia existe. Esa non se inventou agora, Eso é un sustrato cultural que está aí, que sigue funcionando. Entón, eu creo que esa é unha das explicacións, pero despois, na analítica política do nacionalismo, home, ese tema está e figura, pero é certo que hoxe, pois, a nivel de grande masa popular, está moito máis opacado. Tamén hai que dicir que non é igual combatir a través de libros que combater a través de todos os medios que hai hoxe, dos cais o nacionalismo está prácticamente excluído, non? Sin dúbida. En ese senso falábamos desas oportunidades que se lles priva moito a xente nova na Galiza. Existe unha especie de concepción de que hai unha parálise, digamos, a hora de decidir cousas como pode ser o tecido industrial da Galiza.
En este senso, tamén parece que voltamos a ver unha representación política da Xunta moito máis similar ao que sería un Ministerio de Colonias que realmente a un órgano propio de decisión. Porque ti mesmo falabas de que a xente parece ser capaz de identificar problemáticas que tamén podemos levar moito a cuestión nacional. Cando falamos de Altri é un exemplo moi claro, pero cando falamos da AP9, das conosións ferroviarias, se miramos o esquema, é moi similar a ese esquema que parece conectar ca metrópole e deixando totalmente de lado as decisións da propia Galiza. Falamos da inmigración, falamos, por exemplo, da educación, da concepción das universidades na Galiza, todo parece levar a ese esquema. Pero cando miramos a Xunta, realmente, a día de hoxe, consideras que tamén se debería pôr un pouco en cuestión o modelo de autogoberno? Deberíamos de cuestionar tamén un pouquiño a imposición que se fan destas autonomías, especialmente a voz que nós debemos de reclamar como propia para poder ter un modelo no que a soberanía dos nosos recursos da nosa xente este no centro do mapa. A ver, sí, eso é así como ti dis, pero ten unha... A ver, gustaríame facerlle un matiz a iso, non? O perigo que nos tivemos sempre e que fomos, a ver, sorteando non sempre ben, é a tensión entre manter un obxectivo político claramente estratégico e unha actuación a curto prazo viável socialmente, incisiva e que axude a modificar algunhas cousas para que tamén unha parte da sociedade vai asumindo eses objetivos políticos, non? Eu quero afirmar que, baixo o meu punto de vista, a ver, o resultado de tantos anos, pois, ten moita deficiencia, e vou explicar, non? Está claro que o nacionalismo galego nunca foi estratégicamente autonomista. Me refirme ao pos-alzamento militar franquista e nos últimos anos do franquismo e despois todo como se ergueu, non? Ergueuse sobre un ADN totalmente soberanista e con un rexeitamento do marco político que impuxeron na transición do franquismo ao actual réxime. Ben, eso veu derivado de dúas cuestións, non? Primeiro, de que, inda que a transición, cando se instaurou o actual réxime político, colleu ao nacionalismo con certa capacidade mobilizadora, de feito, pola ventaxa que levou na introdución no campo, que era un eido virxe para o españolismo de esquerdas, que era prácticamente o Partido Comunista de España, non? Entón, claro, aí que pasou? Pasou que ti tiñas capacidade mobilizadora, pero non tiñas suficiente introducción social e, sobre todo, cando veñen os momentos dos procesos electorais, queda claro que ti tes unha significación residual. Co cal, aí xa había o primeiro pasmo. Antes estábamos falando con un compañeiro e amigo dos anos 80 que militaba nos anos 80, que era entón unha cousa moi difícil e moi dura, pois a agresividade en contra do nacionalismo era terrível, era terrível, pero unha cousa, a ver, estaba o problema de ETA, ademais, estaba o problema das relacións nosas con Euskadi, había moitas connotacións, e estaba despois que ti eras un ser indesexável que non se debía desenvolver dentro da sociedade de Galiza, non? Bueno, entón, os fundamentos foron rexios, foron firmes desde ese punto de vista. Claro, pero que acontece? Que cando ti empezas a ter unha certa relevancia institucional, tens que facer unha política táctica tamén, senón estás perdido. Claro, cando se acusa, por exemplo, ao Bloque Nacional Popular Galego, non? De que por culpa del a transición autonómica, ou digamos, a creación do Estado autonómico no que afectou a Galiza non foi suficientemente democrática e boa porque mantuvemos unha posición de combate contra iso, a ver, é que obvian os dous temas esenciais,
que é a túa falta de introducción social suficiente, con capacidade mobilizadora, así, e despois a falta de representación institucional. Ti non tiñas diputados nas Cortes do Estado español. Cando se fan as eleccións autonómicas, o nacionalismo, chamándolle a todo o nacionalismo, pois sacou 3 diputados o Bloque PSG e un diputado a Esquerda Galega. Pero que nas eleccións do 77 foron entre o PSG e nos 40 e tantos mil votos. A ver, se ti tuveras unha presidencia institucional, alguén che pode pedir contas. Ora, o que é ridículo é que unha forza política que ten unha concepción determinada e que é rupturista se vaya a enganchar a apoiar un proceso autonómico dirixido e controlado por aqueles que van a establecer un marco co que ti non estás de acordo. É distinto se ti estás na mesa. Depois te podes marchar en un momento determinado, tal, pero podes incidir. Pero que ti non estabas na mesa. E está que os que se puxeron na mesa sin pintar nada, pois saíron como saíron, non? Quero dicir que, entón, aí hai unha, entende, xa hai a primeira tensión. A non se nos pode acusar pois, de ter sido excesivamente, a ver, protectores ou, se ti queres, amparadores, con unha fe terrible no que era o mundo do abertzalismo vasco. Eso che poden acusar, e a lo mellor teñen algunha razón que tería que haber cortado cousas antes do que se fixo, pero fíxose cando a intromisión, provocando incluso seccións dentro do nacionalismo galego por parte de Ribatasuna, foi evidente. As eleccións europeas metendo nos sobres de UNG papeletas de HD. Pero ben, aí podíamos entrar en un terreno de discusión. Pero no outro, que é increíble. Que, precisamente, gracias a ter actuado así, estamos vivos. Se non teria isto sido terrible. Unha cousa máis diluída, máis atomizada, sin credibilidade ninguna, porque estaba dentro do propio da xestación do problema ainda arriba como comparsa. Isto lo digo porque creo que é moi importante, non? E a distorsión entre capacidade mobilizadora e votos era tan evidente que incluso moitos compañeiros do ensino, eu donde traballa me dicía, pero Paco, como é posible que haxa 10.000, 20.000 persoas, o ano 77, a manifestación do Bloque foi Nacional Popular Galego, foi moito máis grande que todo o que pudo facer a Xunta e todos os láteres. Claro, e depois temos 30.000 votos. Como se explica isto? É que non entendía ninguén. Bueno, pero estas foron as condicións en que isto foi creado. Entón, a partir de aí, que acontece? A ver, que claro, ti tens que ponerte en disposición, non podes decir, non, isto non vale, o estatuto este non vale, entón, seguimos cunha política abstencionista. Bueno, a ver, eso xa nos notamos cando foi a negativa a xurar a Constitución, que era un xuramento de fidelidade. De fidelidade, sí, o que había que facer. Por certo, por primeira vez en todo o Estado español en un Parlamento autonómico e estatal. Foi aquí onde se fixo a experiencia. Mira se había interés en que isto había que destruírlo. Ben, pois iso provocou que nos non aceptásemos a cuestión e fomos expulsos. Enseguida notamos que sabía estaba choíra, que eso, se mantiñas esa cuestión, ibas a marginalidade plena. Claro, entón, ven o problema de que te tes que adaptar mantendo os objetivos estratégicos, pero intentando ter a presencia institucional e a presencia, digamos, legal para poder intervir e chegar a moita máis xente que senón non chegabas. E así se comezou. Que acontece? Que a base de que o eco de que a autonomía non valía, eso provocou, por un lado, que determinado tipo de temas se viran baixo unha óptica moi propio, ademais, que conectaba moito con a tendencia esquerdista que hai na sociedade galega nos sectores que están concienciados, non? Claro, a ver,
eu non son autonomista, pero a mí non me é indiferente que Galiza teña unha policía autonómica. Non me é indiferente. Ahora, se a xente quere que seña a Garda Civil quen siga controlando os mariscadores, que seña a Garda Civil quen siga controlando as estradas, que seña a Garda Civil que se meta nas cuestións de xénero, que seña a Garda Civil a que anda con o medio ambiente, que seña a Garda Civil inde enriba ahora ao que fai a investigación dos casos de corrupción e policía judicial, bueno, pois aquí estamos todos conducimos a un Estado como que é, hoxe, un Estado con os poderes fácticos, vamos, noxentos, e unha Galiza donde baixo ningún concepto, ningún goberno de España te vai tolerar ter unha policía autonómica. Porque sabe que ten un valor simbólico político que non o van a aceptar nunca. E claro, ahora nos vemos con unha base social que eses temas, a ver, sónalle a imaxe, te poderes un carca, queremos policía. É que iso é increíble, non? O problema é que depois non temos os instrumentos potencialmente construíveis dentro dun marco autonómico, primeiro por ser Galiza quen é, que non a tratan igual, ainda que ti pidas o mesmo, e con máis pídenche sempre, é o da AP9. A ver, a AP9 é solamente o problema simbólico de que ti non podes ter unha infraestructura que vertebra a maior parte da poboación galega que ten, ademais, fronteira con Portugal. Por que? Entre outras cousas, porque eso, a dinámica do control desa autoestrada levaría a necesidade de formular, pero vamos, inevitablemente o tema da policía autonómica. Porque senón non tes control ningún desa infraestructura. O control do tráfico. Bueno, pois eso non. Ahora, isto, para Galiza e para Euskadi e Cataluña, hai unha asunción por parte de todos os partidos políticos, incluído o PP, e vos, se chega a gobernar, pero como subordinado, eso non se vai atrever a tocalo, é que hai dous feitos inevitáveis, que hai que intentar impedir a súa independencia, pero que hai que considerar, un, por a súa importancia industrial, non industrial, económica, demográfica e a súa tradición, que é Cataluña, que non hai que darlle nunca o que se lle deu a Euskadi, porque para o Estado español sería, segundo eles, vamos, o inicio da súa transformación, pero que hai que atendela. E outro é Euskadi, que ten un marco de estabilidade que ninguén se atreve a superar, e dai a evolución de Bildu a parecerse cada vez máis ao PNV para desplazalo. É o único, porque ninguén xinte ninguna urxencia debido ao problema de concerto en mudar eso. Galiza non pode levantar cabeza. Non pode levantar cabeza, ten que seguir funcionando, pero que se nota, da igual que seña Zapatero, que seña Pedro Sánchez, que seña, bueno, Feixóo e todos estes xa o teñen introducido como unha especie de moral para eles seren algo ali. O galego obediente que vai facer o que lle mandan. Vamos, máis claro, auga, e para eso desvalemos, non? Hai, ao mesmo tempo que depois se desprezan, claro está, non? Bueno, entón, nós estamos neste marco. Entón, agora, por exemplo, o BNG, todo isto fai na Policía Autonómica. Pero, claro, como se fai? Pois se fai en un debate institucional parlamentar que o control mediático é de tal maneira que non hai forma de que eso permee algo a sociedade galega. E despois, entre procesos electorais, estás en unha especie como de remuiño ou de rodopío aí, non sabes que hai temas que sería fundamental profundizar e andar en riba deles continuamente que non se fai ou non se pode facelo con a intensidade e, sobre todo, coa eficacia social que o país necesitaría con esas cuestións, non? Pero, vamos, a mí é que se algunha comunidade autónoma deste Estado español necesita unha policía autonómica é este país. Os kilómetros de costa que hai. Pero, a ver, quen cree que isto do dominio público marítimo terrestre a Xunta o fixo exclusivamente por a cuestión de controlar todo o que está aí estável para que se poda reconvertir agora en hotéis no que faga falta. Pero
a ver, se fora lógica, sabe que non se pode controlar o litoral cos medios que ela ten. Sabeo perfectamente. Ahora, a ela valelle a Garda Civil. Bueno, unha cousa que dime ti, a donde vamos? Un corpo corrupto, un corpo militar, a onde vamos con todo iso? Daría para falar moito o control das cousas na Galiza. Entendes? E por iso son tan fanáticos os intermediarios políticos do Partido Popular, son fanáticos da dependencia. Pero é que exteriorizan. Ahora, porque na etapa Fraga eran fanáticos, pero de matar ao país con anestesia. Estes son descarados, descarados. É dicir, non teñen piedade de ningún tipo. Son uns señores en eso conformados dentro da idea do triunfo fora. Eso, e, por tanto, que lle inxetan e imprimen os fillos tamén, as fillas, que este é un dos problemas. Bueno, entón, a ver, volvo a repetir, o grave é que agora collemos este tipo de temas xusto no momento en que o régimen está en crise. Co cal, a idea de que Galiza non pode acceder a todo iso está máis clara que nos anos 90. Nos anos 90, eso aínda mellor caían na... Pero por exemplo, mira, Zapatero, que foi dos que formalmente era máis correcto, era incapaz de pronunciar a palabra Galiza soia. Tiña que ser sempre Galiza, León e Asturias. El noroeste, Paco, el noroeste. Temos el noroeste. E depois, se pasaba a Galiza, era o municipalismo. Hai que axudar a Vigo. Pero, dicía, o sea, fíxate a ingenuidade de que unha conversa que non hai ninguén, que nada máis que está el e outro señor, e diga, verdad, hai que axudar a Vigo. O marco está claro no seu caso. A ver, a estes niveis, é dicir, é como eles teñen interiorizado. Ou, yo tengo muchos votos en el Bierzo, Paco. Eu te comprendo así, Pero, igual que a relación con Portugal. A relación con Portugal é outra cousa que é un boicot sistemático de todos. Será como unha especie de algo natural do que están imbuídos, que desgraciadamente, a mellor con un perfil máis baixo, é a mesma, Portugal o ten interiorizado tamén, porque desgraciadamente Portugal hoxe tamén é unha sociedade moi absorbida por ese europeísmo global e nas elites sobre todo, non? Entón, creo que nós temos o problema agora de que collemos unha autonomía moi devaluada por a función de Galiza dentro e tamén por méritos propios de quen goberna aquí, non? Que cava esa fosa continuamente. Ahora co do sistema de financiamento, non? É terrible, non? Nós non podemos, o sea, e entón non hai ningún estudo académico, non é que non hai ningún estudo de nada aquí, esos señores que ustedes sen que son tan listo, ese lago, el outro, é que non fixeron nunca ni nada, colleron e copiaron o que lles decía o Ministerio de Facenda e a FAES. Sempre sobre ese tema. Non fixeron nunca nada nas universidades galegas sobre isto, que eso é para nota, Pero que outro espazo certamente colonizado. Claro, e entón ten que facer un señor fora do sistema que entón solamente ten como o criterio, pues, es que non é académico. Non, bueno, é licenciado en económicas e sabe máis que vostede, pero como aquí se xulga o que vales pola vinculación que tes a calquera aparato institucionalizado, pois é un problema. Claro, pero é curioso, porque no debate sobre o tema con Néstor, hai uns días, o PSOE xa non empregou eso, a señora Montero, A señora Montero dixo a verdade, dixo que generalizar eso, que conceder eso nada porque tiña que ser un sistema xeral para todo. O sea, pero xa non dixeron que era tal. Quen dixo que Galiza non podías? Sumar. Non sorprende. Neste senso, agora que entra a sumar nesta ecuación, falábamos precisamente de que hai que ocupar tamén o espazo das autonomías, porque obviamente todo aquele espazo que ti non ocupas é ocupado por o enemigo. Aquí ten que xogar e o nacionalismo xoga na mão do BNG. Pero non sei se ao longo do tempo existe esa sensación de que esa outra esquerda que non xoga no marco, digamos, institucional ou na democracia burguesa logrou comprender o papel que tiña que xogar ou moitas veces
parece que tamén se enfocou algo así como matar o pai, en sempre botar tamén algo en cara o que se fixo dentro do nacionalismo, o que se fai no BNG, pero ti falabas antes de que os anos 80 foron moi duros. Eu penso que agora mesmo estamos tamén nun momento de que eses sectores tamén teñen que traballar, que dar algo ao país. Poden ser con críticas ao nacionalismo galego ou a un sector do nacionalismo galego, pode ser, xa non críticas, sino procurando outras vías, pero non existe tamén esa necesidade nun país no que estamos moi acostumados a facer as cosas da nosa man, sin ter esa axuda institucional, a tamén que esa mirada máis crítica, digamos, bota adiante un proceso no que esas etapas se poidan abrir sen que dependa tampouco sempre do BNG, do nacionalismo que ten que ocupar o espazo que ten que ocupar. Non pode facer todo tampouco, non pode ser ao mesmo tempo partícipe dun espazo e crítico ou apostar por outras vías. Non sei se me explico un pouco. Sí, a ver, aquí hai... Bueno, primeiro hai un problema social evidente, non? Que mentres que teña a hexemonía electoral un partido como o Partido Popular, as cousas todas son limitadas, problemáticas e difíciles, non? Un partido como o PSOE, pois, até agora exactamente igual, con interrogantes, é verdade que hai, pero interrogantes que están vinculadas, incluso casi dá a impresión que a casos persoais. O problema do PSOE agora é redefinir que vai ser e que vai facer, non? Se vai intentar instalarse nunha especie de socialdemocracia restaurada, que non hai xa en ningún sitio, ou se simplemente isto é unha casuística moi derivada de unhas características persoais de alguén que chega a gobernar pois nunha conxuntura especial, non? Aí hai máis interrogantes. A ver, respecto do que non é nacionalismo en Galiza, e que teóricamente está situado na esquerda, bueno, xa me formulo, aí sí que me formulo, que non sei se en Galiza se pode ser útil e servível sin ter unha conciencia, a ver, de que o país existe. Eu divido, e non é por setarismo, é porque, repetíndose aos feitos e a historia, a ver, eu viví unha transición onde un partido que tiña unha introducción na clase obreira importante, polo menos nos 2 núcleos ou 3 que había en Galiza, que, por certo, era moi superior a oposición ao franquismo a que podía haber en Andalucía. Eu estuve en Cádiz en pleno 1975, bueno, era un deserto. Xa non che digo Albacete no ano 1970. Bueno, eu estaba alucinado, porque, claro, veía o de Ferrol e viña dunha sociedade. Bueno, que, curiosamente, esas cousas nunca sobre Galicia se informa ben nos libros de historia de España ni nada, non? Dos mortos aquí non valen nada, dos mortos en Vitoria, sí. Todo é así. É unha... Bueno, o das movilizacións populares do campo en Galiza foron espectaculares. Non existen nos libros de historia ni nada, pero vi miles de tractores polas rúas. O sea, bueno, vamos a ver. Que quero dicir con isto? Que o triunfo, o acceso aos sectores sociais do nacionalismo na transición, unha parte veu favorecido porque é unha forza política de esquerda española, pasaba olímpicamente do medio rural. Pasaba olímpicamente. Eso era algo así como os indios de non se sabe onde que non merecían existir. E depois onde houve que, sí, unha dura batalla para a introducción e ser alguén ti, foi no seo da clase obreira nos 2 núcleos en que... Ahora, como ti tiñes unha concepción do país, pois tamén iso beneficiou que ti apareceses en vilas ou en lugares pequenos que a visión xigantomática total de España, pois en eses partidos impedía moito, non? É unha especie de desprecio ou dúbida sobre a túa capacidade, non? Entón, a ver, eu solamente vexo que, a parte de que sería bo que a hexemonía social, ideolóxica e incluso, se ti queres, electoral do nacionalismo dentro do que chaman un mundo de esquerdas seña indiscutível como condición necesaria para facer algo interesante, creo que
habería que ter unha conxuntura, por exemplo, imagínate que a crise do Estado español se aguza, non? Bueno, a ver, Non é difícil de sería imaginar. moi importante que se ti tes que acordar os obxectivos políticos para a formulación, por exemplo, dunha república federal, pois se faga sobre unhas bases que quede claro onde está a soberanía, quen accede e para que obxectivos. Se a ese programa se engaden forzas políticas que están situadas na esquerda e son de ámbito español, se terá que engadirse en función e se hai algún tipo de referendo ou de participación electoral, esa a unidade táctica teria que ser sobre eses puntos moi claramente. O que non se pode producir son unidades tácticas con fins exclusivamente electorais e presencia nas institucións. Eso é mortal. Eso é mortal para o país. E xa está aprobado, ademais. E mira que son partidos de catro, que non son o PSOE nin o PP, pero sabes que son, son unha maquinaria. Depois, sí, claro, teñen que xugar co tema catalán de unha maneira tal, si os comuns se chaman de media maneira, pero, a presencia de galegos neses sitios foi penosa, non? Foi o resultado da subordinación e da dependencia, pero que esa visión é a que teñen os seus dirixentes. A ver, unha señora como Yolanda Díaz non minte, di o que realmente dixo sempre. Mi país. E qual é o seu país? España. É que ademais o fai máis que o PSOE, é que todos os días fai esa confesión. O sea, non chega ni siquiera de Pedro Sánchez de dicir de la non sei que plurinacional, non? É que é demasiado. Non quero entrarse en outras cousas que son chamantes, non? Eu sempre esperei que por oportunismo político, claro, caendo no erro de que pensaba que esas persoas tiñan algunha consideración cos seus lugares de orixe, dixe, bueno, esta señora, imagino que de cando en vez, virá aquí, nos botará o discurso de que lo que va a ayudar e lo que va a hacer e tal. Non volveu nunca máis. O sea, ten claro o diseño, non? O diseño é como podo chegar eu á Corte de España e cumprir un papel que sempre desexei desde a miña posición política, non? Bueno, eso é o que hai. De feito, aí vemos como pasou con Feixóo, pasa con Yolanda, atravesa a todas as forzas políticas que están. Ese é o problema. Entón, claro, ahora, que é o que pasou, claro, Castelao non foi a un proceso electoral para ter só representación institucional. Foi porque estes señores, uns tiñan asinado que iban a facer a República Federal. Non a fixeron, pero xa cando chegaron ao Congreso eles non entraron. Entraron como xente, como galeguistas independentes. Non foron, non había, a parte que era outro sistema electoral, eran candidaturas abertas, había que marcar o nome dos diputados, eran personalizadas, e depois, cando foi co Frente Popular, foi o obxectivo, referéndum de Estatuto de Autonomía, decir que se apoia. Que se fixeron de forma pasiva tal, pero respetaron, non? Entón, claro, ahora, claro, cal é a situación do Estado español hoxe? Pois, de momento, vai ser o retroceso. O retroceso que colle a Galiza de punto de vista como pobo, como pois un momento moi malo, porque colle con un goberno como o que temos, con unha autonomía frouxa de todo, porque non houve transferencias de calado, non se reformou, bueno, é a única que non reformou o seu estatuto. Eso indica hasta que extremo claro, e iso mesmo creou tamén despistes dentro do nacionalismo. Por exemplo, había xente que decía nos anos 2000, 2001, 2002, no, é que aquí como o estatuto chega para porque non se aplicou nunca. Claro, iso tamén é unha, entendes? Pero porque primeiro vamos a intentar gobernar e tal, porque nunca se... E agora, claro, agora tens un estatuto que é escuálido.
Os outros son menos escuálidos. Ben, é certo que despois hai o Tribunal Supremo e o Tribunal Constitucional para cargarse o que faga falta, non? Pero son menos escuálidos. Todos aproveitaron o do Estatuto catalán para reformar todos os seus con Zapatero. Entón, claro, nós temos defectos derivados, claro, dunha dialéctica onde a concertación foi imposible. Porque se concertabas, o resultado era malo. Se non concertabas, teñas que manter o tipo. É dicir, Fraga non deixaba tampouco... A ver, era outra cousa, porque tamén era outro Estado español, non? Pero o que se ten fabricado aquí, construído, bueno, chama poderosamente a atención e nótase no que é o Poder Judicial e iso que coñecemos a máis que a punta do iceberg, non? Porque aquí o que interesante sería saber con quen se reúnen. Hai un dato moi curioso. O señor Santos Cerdá, que poderá ser o que queira, dixo unha cousa que se esta fora unha democracia normal, tiña que ter provocado unha explosión, non? Dixo que o señor Ortega y Smith se reuniu coa Guardia Civil en Toledo e iría ademais a finca donde... A ver, eso é unha acusación gravísima en un Estado, porque cun corpo policial do propio Estado ninguén se dá por aludido. O sea, que é verdade. É verdade. Pero con quen se reúnen os xuíces? E o corpo da Garda Civil está militarizado. E o CNI. Nós intentamos cambiar de carácter militar da Garda Civil desde que chegamos ali en 1926. Non houve maneira. Pero o grave que era a primeira vez que se formulaba. Iso é o que chama a atención, non? E xa non quero saber, pois, o papel do Banco de Bilbao, do Vizcaya, do Banco de Santander, e de moitas máis cousas, da Embaixada Americana, de moitas cousas, non? Entón, ben, nos ora, o grave que temos un goberno que o seu discurso é non a nada que é de marco totalmente autonómico, é dicir, que é renegar de autogoberno. Hai que pregarse a evolución en España que é a centralización. Pero con graves contradicións, porque depois resulta que en Andalucía pois pasan cousas que aquí serían inviáveis, por exemplo. Declaran un día de la bandera e os actos son izado de bandeira nos colexios, nos edificios oficiais, información sobre Blas Infante, padre de la patria. Así, padre de la patria. Ti te imaginas aquí con a pretensión de que nas escolas se cantase o hino o galego? Eso nada máis que pode decir o Bloque. Os demais dicen, uns tiran as banderas para eso. Justificaríanse así. Outros, é unha carcada. Outros, que queréis? El palatísimo, non sei que, e tal. Isto é o nivel en que estamos. Entón, claro, a esta forma de proceder do señor Rueda, que solamente é claro e contundente en defender os intereses das empresas expoliadoras de minas, e ten depois o voceiro que repinica, non? O titular de outro día do de Galicia era espectacular, non? Nos ofrecíamos a Europa para que explotaran os minerales. Pois como no Congo, igual, é a mesma mentalidade, non? É a mesma mentalidade. Neste senso, no que estamos vendo as claras como os recursos dos povos cada vez parece unha subasta na que o propio povo non ten nada que dicir, estamos vendo, non sei se ti o contemplas tamén así, tamén unha certa evolución nesa non burguesía galega, digamos que nunca existiu con carácter ou con voz propia de país, pero parece que empezan a notarse certos movementos no que certa burguesía galega empeza a mirar un pouco, ainda que sexa ainda de modo folclórico, a unha voz propia. Non sei se isto responde tanto a unha conciencia de país, que parece ser que non, como
haber unha perda do pastel que poden ter nun Estado español que xa ten pouco que dicir. Non sei como consideras ti No, a ver, que pode ocurrir isto. é que eu penso que aquí o que temos é moito pequeno empresario, pero moi pequeno, non? En realidade, moitos son autónomos que potencialmente podían ter e teñen unha atitude máis respeitosa, pero claro, non sei se iso se pode considerar burguesía. Un señor que fai queixos artesanais ou que pode facer queixos industriais é pouco máis, non? A ver, as grandes... Zara non é unha empresa galega, ni siquiera ten a sede en Galicia, e en todo caso é o equivalente español-galego do que podía ser a burguesía exiliada de México en Miami, non? Feito, bueno, pois todos sabemos que esa familia anda fora do país e pois é unha multinacional, non? Que non ten, curiosamente, outro señor que é de orixe estranxeiro, leonés, casado cunha galega, porque é curioso como estas cousas sempre acaban físicamente tamén. Non sei se teñen algunha explicación, pero en todo caso era xente que veu cunha mentalidade e, bueno, logrou os seus objetivos, non? Depois están, por exemplo, este de Galiza, pero esas que teñen certa importancia, a ver, poden estar desacougadas, pois, por exemplo, co papel que cumple a banca, pode haber unha contradición aí entre eles no que é a burguesía da Coruña, pero os demais teñen xa unha vocación tan transnacional que, a ver, impídelles un pouco, máis que impedirles, non lles resulta atractivo mirar para un proxecto político, aparte que son 4, tampouco... Pois está Cortizo, son xente de mentalidade transnacional, moi galegos no aspecto ese de hai que triunfar, non sabes? Se podemos expansionarnos, é o que hai que facer. O tema da pesca está en un retroceso brutal. Se pode pensar na xente de Celeiro como certa proclividade a unhas posicións de pensar no país. Ora, os armadores, os que teñen explotacións en Vigo de barcos que están na Argentina, é un tipo de... A ver, eso está moito máis reducido e, pois, que están moi habituados a xogar no taboeiro internacional. E lles parece que calquera opción galega eso lle vai arreglar peor que unha España que pasa olímpicamente deles. Entón, si é certo que hai unha maior sensibilidade en todo ese sector que eu diría que é unha pequena burguesía que cada vez na mellor monta proxectos máis autoxerados o viño e todo isto, pero por agora ainda nos movemos nunha amplia masa de xente traballadora, plural, desde o punto de vista de que non é homogénea, non? Pero é xente de clase traballadora, porque os autónomos, a maioría tamén. E esa é a base social do nacionalismo. En ese senso, acúsase moitas veces, este é un debate que nas redes repítese unha e outra vez, ao nacionalismo galego de mirar moito pola clase traballadora, pero non ter unha mirada a esa burguesía que les parece que sempre sobrepotencian, e unha outra vez plantexase, ponse en riba da mesa, ese nacionalismo de dereitas que te sería necesario. Pero se non hai, é por algo, e de feito intentou habelo, a ver, e apoiados no Grupo Coren, pero claro, o Grupo Coren, eso é outra cousa transnacional. Entón, claro, o que non nos poden responsabilizar a nós é dos, digamos, das capacidades potenciais e da necesidade que hai na sociedade galega de un proxecto que, polo que se ve, non vamos a ver, non ten un espazo ideolóxico e uns objetivos ben definidos, non? Claro, porque si o problema de como isto, non, somos galleguistas, pero eu non sei o que é iso. Claro. Unidos todos por Otero Pedrallo. Dixe, oiga, non sei por qué, porque o pobre Otero Pedrallo, polo menos, acreditaban que Galicia existía. E, ademais, era un señor que pensaba que a lingua galega tiña que ser unha lingua vehicular de tal, e pensaba que tiñamos que ter o mellor dos estatutos de autonomía e que se íbamos a unha España federal. Pero eso non é o que os que se chaman galeguistas agora.
Que esa é outra, é dicir, a manipulación continua de cantidad de símbolos do país sen resultados prácticos. Porque eu, que se apoderen de Otero ou de Castelao, se despois pagan a peaxe de ser consecuentes con algo dese pensamento político, pois non diría máis, espabila, diría. Pero que isto é terrible. Por que? Manipular cousas, mandalas ao caixón do vello, do anticuado, que controlalas para que ninguén pense nelas. Claro, porque a un rapaz que hoxe vexa que Castelao pois tamén o defende a Xunta e outro e tal, pois se resulta unha cousa sistémica. E ainda en riba non é. Quero dicir, ainda en riba non é desde o punto de vista da propaganda e da influencia e de a promoción de decir que é unha cousa moi importante. Nin iso. Porque depois xa che veñen todos os dentro da marginalidade, incluso tens que aguantar que un diga que era mal pintor. El outro que diga que non sei que. Isto é demasiado, non? Que iso non pasa en ningún sitio, que iso é a prova máis evidente de que somos unha sociedade colonizada, non? O sea, é a primeira vez que eu vexo que un señor que era loado, enxalzado en España nos anos 18, 19, 20, 30, non sei que, consideraban o mellor caricaturista. O outro, durante a etapa da guerra civil chamada en España, o mellor dibuixantes, comparábano con Picasso. E aquí resulta que nos encargamos de cargarnos todo iso para que? Para que non existir, non existir ni siquiera culturalmente. Pois isto pasa aquí, De feito, eu teño que dicir que, bueno, as preguntas as tiña preparadas dende fai tempo e unha delas era dicir nun marco máis sistémico, digamos, no que se reivindica a Castelao como bo pintor, pero parece que xa que nin eso. Nin eso. Nin eso xa. Non, pero vamos a ver, está expulso da Facultade de Belas Artes, eso xa foi unha cuestión clave. Ora, dime ti como se pode permitir que unha institución pública galega pois non se estudia ese señor. Pois isto pasa aquí. Entón, eses botafumeiros continuos de 3 días, que é? Pois unha manipulación. Porque os señores non creen en nada deso. E máis, fan o todo posible por destruílo na práctica. E claro, se depois ti consideras tamén que iso xa está, bueno, que non é para tanto, pois o resultado é... O resultado é que hoxe o nome de Castelao está moito máis... moito máis morto como algo sintomático e significativo para o povo galego do que estaba nos anos 60 e 70. E iso... De feito, sucede antes, facías mención a Blas Infante. Sí. Eu, por exemplo, vexo cos compañeiros e compañeiras do soberanismo andaluz que están recuperando moito a figura de Blas Infante, descontaminando esa visión máis españolista que quixera quitar todo o componente revolucionario Blas Infante, e o que diste, eu vexo que eles están avanzando nese proceso e con Castelao, non no eido nacionalista, pero sí nun campo máis amplo, vexo que a sensación que ten a xente é un Castelao moito máis descafeinado do que era 20 anos atrás. Sí, bueno, pero iso ten unha... A ver, depois hai aí unha cuestión que isto é heterodoxo, por lo tanto, ainda menos representativo, non? De nada. A ver, eu penso que unha das cousas que demostra tamén todo isto é que en Andalucía ten eu non vou xulgar o que fan os demais, e alá eles, non? Pero a Andalucía é un problema difícil solución para un soberanista, non? Porque a Andalucía, gustenos ou non, é a base demográfica con Madrid da concepción de España, non? Entón, cuantitativamente, do punto de vista numérico, do punto de vista lingüístico, do punto de vista cultural, ben utilizado ou mal, eso non vou xulgar, a ver, o flamenco é unha cousa que é un dos símbolos da españolidade en todas partes, está utilizado como tal. Entón, en Andalucía se poden producir fenómenos como que se diga que Juanma Moreno non tiña ningún inconveniente decir el padre de la patria, e axitar a bandeira andaluza todo o que faga falta, porque o sustrato social que hai
é que eles son moi españoles, moi españoles. Unha maneira xenuína de ser españoles era andaluz. Eso o teñen interiorizado por as elites, por suposto, pero o pobo de outra maneira, máis contraído tamén. E entón, que acontece? Que esas formulacións en Andalucía pois son inocuas. Inocuas no sentido de que non prenden, mentras que en Galiza esas afirmacións levan sempre a idea de nación, inevitablemente. As afirmacións con credibilidade levan a esa conclusión, é dicir, que os intermediarios saben que en Galiza calquera paso, por exemplo, de cantar o himno galego ao final da manifestación, que, por certo, unha cousa moi ben feita e moi ben pensada nas manifestacións de Altri, non? Porque é a primeira vez que hai miles de persoas que se atopan con a cuestión de que, miren, este país ten símbolos, ten tal, ten que asumir, e se vamos a defendelo, pois terá que ser tamén con algo que tenga, ademais, unha tradición detrás. E por eso é o que non queren facer nunca, ou por eso é o cantan a mitade, a pesar de que legalmente enteiro, pois veña a capalo pola mitade, non? Mira que ti, levamos anos con este rollo, é que non hai maneira. A parte que non o canta nin Deus. Bueno, cando foi a institucionalización da autonomía no Pazo de Xalmírez, foi terrível. Habíamos ali unhas 150 persoas. Bueno, non se iba a cantar o himno galego ni nada, Bueno, pois arrancamos 4 persoas, non o sabía ninguén, a máis que nós os 4 que estábamos ali polo bloque PSG. Todos así. E no fondo seguimos igual. Claro, por qué? Porque ese hino nas escolas non se aprende, nas casas non hai tradición familiar. Entón, aquí todo iso é problemático, ou o converten en problemático. En Andalucía non. Ora, mira que pouco é problemático é que na explicación oficial da Xunta de Andalucía, explican as cores da bandeira. Bueno, pois o verde é tal, e del arraigo islámico. Ti imagínate aquí, dicindo ti, e del arraigo celta. Ya está, este racista, este tonto, isto non existe, son nosotros fomos de castrexos, e non sei, así. Entón, en Andalucía a cuestión é iso, por eso utiliza o PP, o PSOE, Sumar, Podemos, todos, la alegría de vivir. En todo caso, se formula como que Andalucía como el que más, ¿no? Y que Andalucía no va a permitir que no sé qué. Pero dentro de eso, o xogo depois deles é arrepañar todo o que bueno, como os regionalistas, non? Que son moi españoles, pero son moi andaluces, con niveis de sustratos mentais moi distintos, non? Desde a duquesa de Alba, que vos acordáis que te gustaba embalar, non? Até un señor de un pobo de Xaén que sabe que eles emigraron e que non sei que, pero que Andalucía non sei que máis. Bueno, é dicir, é España, non? E eu penso que eso respeto que haxa soberanismo en Andalucía, pero, bueno, penso que eso ten un significado moi distinto ao Eu que gosto que son optimista cos compañeros como esta Nación Andaluza que fan ese traballo, como diste, moi complicado, porque está moi, digamos, construirse sobre a súa identidade, o españolismo é moito máis difícil de agachar con esa concepción. Sí, pero porque é unha cousa, a ver, que ten tamén unha base real. Non é evidente que eles falan español. E creo que, ademais, o español mayoritario é totalmente meridional. En iso hai unha confluencia máis cos latinoamericanos. E que depois non poda non habela por motivos de inmigración e de conflitos de outro tipo, non? Pero, pois, a España lle quitas Andalucía e Madrid e non hai. A ver, sempre foi interesante esa doma castración galega, esa conquista do que sería Andaluz, esa proxección a América, que sempre foi o que seguiu ese proceso capitalista español que se creou. Pero, volvendo ao tema da Galiza, non sei se te consideras, falando de Castelao, temos realmente esa problemática pode avanzar máis ou realmente todos esos símbolos, o propio Castelao decía, o primeiro é o idioma.
que está en cero risco. Parece que existe outra vez un intento de regulalo total e absolutamente. Outro da identidade galega, que parece que está, eu diría, xa casi en perigo de extinción, é a nosa definición territorial, esas parroquias, ese rural. Existe un perigo real a curto prazo que igual non, sí, eu penso que estamos calibrando ben, pero non estamos dando cada tecla para dar unha solución que logre frear ese retroceso de que parte da cultura galega se intente asimilar ou máis ben como paso previo facer desvaecer. Non sei se estamos nese perigo real. Bueno, ese perigo está aí, non? Está aí e está actuante e hai manifestacións claras de que iso vai por aí, tanto no campo da literatura, donde a obra original en lingua galega moitas veces, pois, ou moitos escritores e escritoras que teñen unha visión de que o importante é que a obra se lea e, por lo tanto, que é legítimo que eso saia ao mesmo tempo en español. Co cal ti a pregunta lógica en que escribiu esta señora, este señor, ese libro, non? Iso é unha primeira interrogante existencial. E, pois, que a mes iso condiciona o tipo de literatura que faz. Claro está, non é igual acreditar na realidade do teu país como Galiza, a que si tes unha visión, pois, global, porque entón xa os temas, a selección, a orientación da obra van en outra dimensión e, por suposto, o idioma aparece como algo pois xa residual, non? No terreo do cine tamén se produce, non? Hai, por parte das autoridades, hai un afán especial en que se considere galego calquer cousa que teña vinculacións con Galicia. Si el niño es de Los Ancares, pois vale a obra, non? Ainda que se faga toda en Cuenca e con actores españoles, e ten un tema que non sabes moi ben de que vai, non? Por exemplo, a promoción de Xirac por parte da Xunta de Galiza con 100 e pico mil euros para que faga campaña electoral en Estados Unidos os Carrashe, non? A ver, son cousas moi evidentes, non? E que depois teñas problema con un xornal que se fai en galego ou con unha película cos que fixeron sempre películas en galego e levan o proxecto e lle dan con el nos fuciños, pois é evidente que iso ten unha orientación, non? Despois, a proliferación de folclore, pois ten tamén as dúas caras, non? Ten a cara de que sí, hai unha intencionalidade de as raíces utilizalas e mesmo renovando esa tradición, pero leva consigo, moitas veces, xa o ben o hibridismo, en nome de non se sabe tamén que cousa, ou ben que lingüísticamente se acepte como galego cousas en español sin ter en conta as condicións en que se produciron eses fenómenos, que é o grande debate que houve coas cantareiras, non? Que, a ver, en moitos casos é a acomodación a un sistema que non se quere conflitivo. En outros casos justifícase en nome dun mercado, no caso de moitos, un mercado máis amplo, cando eso pois non ten moita veracidade, porque un señor que está disposto a aturar a un cantante en galego 4 cancións, te importa 3 pepinos que lle vai a dedicar unha e media en español, entendes? Pero, é dicir, pois cada quen se droga con as argumentacións que quere, non? Bueno, o idioma é evidente que, do punto de vista cuantitativo, está en retroceso. Eso é evidente. Non foi falla análisis nin estatísticas, inda que as estatísticas podían estar moito mellor feitas, que ese é outro dos problemas. E non o digo só porque poda parecer que reincide no mal, senón porque incluso pode dar unha idea falsificada, inda creendo que é para ben. O sea, que eu aí sí que creo que se podían mellorar, está por facer ben, que é difícil, porque claro, cando unha lingua está nunha situación diglóxica tan sumamente variada, pois creerte a un señor que che di que e usted que fala? Eu sempre en galego, Bueno, a ver, tens que poñelo en unha serie de outras preguntas para poder descubrir
a verdade, porque para ese señor sempre en galego, quer dicir que fala en galego cos pais, coa nai, con tal, na casa, pero el non entende, porque xa parte do suposto de que non é ese o idioma en que ten que falar en outro sitio, o que debe falar, ou pode falar, non? O que che di, non, é que eu cambio por educación, non? Ou por cordialidade. Isto, na xente nova, que é así, que ainda sabe falar galego e que tal, a maneira de acoplarse ao sistema, incluso profesionalmente, é esa, ¿no? Por cordialidade. A ver, sempre con a dirección. Sí, sempre, non sei, ti tes que renunciar. Bueno, entón, cuantitativamente está mal. Ora ben, é certo que nos usos formais escritos tamén hai unha explosión. Será de unha minoría, pero hai moito máis que nunca. Que pasa? Que a escrita hoxe ten unha relevancia en certos, vehiculizada a través de certos instrumentos, moito menor que a que tiña nos anos 60 ou 70. Despois, en medios de comunicación non temos nada máis que en escrito un xornal, pero que no audiovisual, pois, que estes son os instrumentos. Estes son os instrumentos, a ver, é moi difícil. E, pois, temos institucións que siguen sendo, baixo o meu punto de vista, totalmente, no mellor dos casos, erráticas. No peor, pois, moi entregadas ao oficialismo, de maneira, a ver, de unha maneira un pouco renarte e un pouco extraña, pero sí, porque creo que con a posición que mantivo a Xunta e mantén co galego, era lóxica unha maior beliserancia ou discrepancia pública e continua por parte da Real Academia Galega, do Consello de Cultura Galega, pero claro, son institucións, no fondo, manexadas deste poder. E depois, como se engada eso, a endogamia das institucións públicas galegas, como as universidades que temos, pois claro, a ver, a mí non me parece nada ben que unha institución como a Real Academia Galega acabe sendo unha delegación do Instituto da Lingua Galega da Universidade de Santiago. A ver, e todos profesores de filosofía, e todo, eso ten que ser outra cousa. O Consello de Cultura Galega, igual. Xa sei que ten un orzamento que depende da administración pública, pero é errático, é dicir, como mínimo, non? E depois esta idea de querer amañar todo con fotos, non? Con apariencias. Entón, los esquendos notarios, e ali se retrata o director general de política lingüística, depois vais ao notario e sigue tendo todo igual, non? E o resto, eso ten que ter objetivos, haberá que facerlos públicos, a decir, efectivamente, que registro da propiedade fan, que notarios fan, é que, senón, outros tamén, as placas nos cementerios, e entón fan un día unha foto, e tal, señores, mire, a placa no cementerio teñen xa desde o ano catapún, pero xa non é o problema, e non me fun a sacar unha foto. O problema é que se fai con as familias, que se fai cando hai mortos, que se fai con a Igrexa Católica, é ese. Pero esta tendencia oficialista a que o galego seña unha especie de retórica continua que non leva consigo ninguna modificación práctica, home, iso é favorecer a política do PP sin nada a cambio. E creo que aí temos un problema grave. Agora, eu tamén penso que, a ver, o idioma é un instrumento social, non é un instrumento biolóxico. Entón, eso ten vantaxes. Tamén, quero dicir que é recuperável, que é restaurável. Home, certo, non é igual o meu idioma que o idioma dun señor que o mamá se ven en un medio de certa coherencia lingüística e que, pois, indo enriba, é un home culto e fai unha versión do galego entendes, sin eivas, sin deturpacións, sin sustratos malignos do español. Claro, non é igual facer unha restauración con xente que ten
sótaque, un sustrato, un coñecimento vivencial da cuestión, que alguén que non é vivencial, aínda que fora empíricamente o que rodeaba todo o galego, que era a diferenza, posiblemente, entre aquela Galiza dos anos 60 e agora. Que entón, o medio ambiente, o que era empírico, como o galego estaba, a realidade entraba. Entón, ti tiñas que preguntar, había un momento que tiñas que preguntar quen son eu? Eu son desto, porque estaba na túa propia familia. Non entendías nada. Dice, pero isto que é? Esta cando se pon cabreada, berra e fala en galego. Este non fala nunca. Este ten cartos, ven aquí toda fina, con unha cousa así, fala español nada máis, e irmá desta, que eu non entendías nada. Entón, claro, eso estaba no medio. E que conseguiron agora? Que a xente non vexa. Non vexa, primeiro, porque xa ve menos que fan así, que falan de unha maneira, de outra, no contexto, xa casi non o ve, maioritariamente. E, pois, se ainda en riba o elevan para que non vexa ni siquiera o país, pois, claro, porque ao final a identificación lingüística podemos decir o que queiramos, pero alguén volve á súa lingua se realmente ten unha identificación racional, emocional e sentimental coa súa sociedade. Se non, volve daquela maneira, volve como un lingüista que fai traduccións con Google, non? O que che fala a ti por deferencia. Pero ten que acreditar en que iso ten que ver con o que vai defender a sociedade que el vai defender. Se non ves a relación, a introducción ou esa integración no galego non é real. Por iso a xente, claro, a posición que chama, non, é que eu son bilingüe. Non, bilingüe chamalle que che fala a ti galego porque te falas ti, pero non a iniciativa de modificar as condicións da relación social dela ou del non a vai ter, porque non considera que se seña. Entón, querer furtar ese debate do tema da normalización lingüística é unha trampa. É unha trampa. E por iso o PP é tan anti-galego, porque sabe que unha interiorización do galego como lingua usual conleva unha certa conciencia do país. Isto aquí, en Cataluña e en Euskadi. Volvemos a esa dialéctica que falábamos dentro das institucións, o traballo que se fai fora de recuperación tanto de idioma, de moitas tradicións, de moita cultura, que se ten que xogar nas dúas bandas. Quero dicir, de nada serve realmente un traballo fora das institucións se non pos un marco non que sexa sólido de cara ao futuro. E que haxe un certo debate. A ver, vamos ver, os coros, o que son as corais, o que son os grupos folclóricos. A ver, eu non digo que ti teñes que chegar aí e aquí non colaborou, si non sei que, pero se non hai algún ou alguén que formulan un poquinho, a ver, vamos cantar en galego, podemos cantar dúas en inglés, empezar en cada sitio, pero se non formulas o problema, pois que iso acaba todo desviado pola propaganda, desviado polos medios de comunicación, desviado porque que máis dá, é dicir, que non é un conflito no que nos estamos vivindo. Creo que a peor maneira de asumilo é facendo que non ves, agachando baixo a asa como avestruz. En este senso falábamos antes de Xirad, de Oliver Laxe, que se está dando realmente recursos públicos para intentar proxectar o galego, vamos a dicilo. Non, porque non hai galego nesa película. Vamos a dicilo así, pero eso convive con que moitas veces, as poucas veces que se dá un material portugués na Galiza, tradúcese ao galego. Ráchase totalmente esa continuidade cun país veciño, con orixe común, con un idioma común. Isto que senso ten? Seguimos nese marco de Castelao de mirar ao outro lado? Eso é estúpido, é máis, eu penso que incluso, pero a ver, eso é outro dos fraudes, non? Eu respeto a todo o mundo, pareceme ben que cada quen vaya pola vía que queira ir, no sentido de reivindicación idiomática, pero, a ver, a política que fai a Xunta de Galiza co portugués, poderán falar da lei Paz Andrade, bendita lei que non vale para nada. A ver, eu xa estou farto destas cosas de tanto eufemismo,
primeiro, un goberno que tuvera boa intención xa empezaba primeiro por non actuar así, sino que o que facía era colocar 5 horas de lingua galego-portuguesa e as 5 forman parte da mesma materia. Que é a maneira que tes de facer as cousas para que pasara todo o mundo por ela, todo o mundo, e esa era, digamos, xa dentro do propio marco da idea de galego-portugués, xa sin formular a idea de cal é a lingua vehicular, incluso do ensino. Pero xa, se iso estuvera feito normal, como normalidade, farías eso, que a maneira de que, primeiro, a xente empece a asumir que na realidade son o mesmo idioma, e segundo, que en todo caso, o que temos é un problema de como ser o armazón de unha e o armazón de outra. E, efectivamente, eso, racionalmente, en un período de 5 anos, ti podes ter esa política e depois te podes formular de mudar a ortografía tamén do galego, non? Pero é falsaria, tan falsaria é que vou contarvos unha anécdota que me pasou a min na Administración Autonómica en Ferrol, no edificio da Xunta. Bueno, tiña un piso que está o primeiro e o segundo, de 55 metros cuadrados, non? Cando veu o meu pai, e a miña nai, eu vivía no primeiro, e como eran 55 metros cuadrados, con 2 persoas discapacitadas, pois aquilo era imposible. Entón, tuve que comprar o de arriba que se iban os señores. Entón, eu vivía arriba, e os meus pais, a miña nai e tal, no outro, con as señoras tamén que tiñamos, que nos axudaban a cuidalos, non? Ben, pois, entón, cando os meus pais morreron, pois fun a alugar o piso de arriba, non? Bueno, e aluguei a unha señora solteira, maior, ben, entón fomos á Xunta para legalizar o papel do contrato e todo isto, non? E entón, bueno, ali moito rollo, moito tal, e deronme a asinar o da fianza, non? Que depois tenen que devolver a eles. Pero, por que vou asinar eu se eu non a vou pagar, que eu vou pagar? Non, sí, pero é tal. Bueno, e entón me dá un papel en bilingüe. Dice, pero eu non quero asinar isto así, a mí tal. Non sei que, non sabe vostede, porque todos aquí todo facemos en galego e tal. E eu veña facendo, en fin, un pouco de oposición exagerada, non sei que, tal, e dixo, mire, xa se fartou tanto, díxome, bueno, depois me deu a explicación tamén, díxome, mire, que fixemos isto porque veñen moitos latinoamericanos e nos arman uns follos aquí por isto, que decidimos poñelo en bilingüe, pero non é por outro motivo, además, nós todo temos en galego. Mire, xa se cansou, virou o ordenador a chima para min, mira, tratemos o dogo en portugués. E era verdade. Bueno, xa era o que me faltaba por ver. Ahora, mire, non me vai a convencer de que isto porque lles interesa a Xunta e a Administración Autonómica Portugués. Non, pero está aquí! Pois hasta así, como argumento para decir que ti non tes razón. Que mire, se nós... Bueno, e ela era certo que era unha señora que mantiña o tipo e tal. Entón, é terrível. E claro, depois iso provoca que as nosas autoridades, cando van a Portugal, pois falen como falan, en español, e aos portugueses globais vai esa marcha tamén. Isto podo asegurar que non era así no Portugal dos anos 60. Portugal dos anos 60, arriba, no norte, a persoa máis inculta sabía que Galicia e Portugal somos casi o mesmo. Eso vino no hospital de Ourense, con os señores que iban ali a operarse de glaucoma e todo iso, que estaba meu pai, e as mulleres todas por ali, da raya, todo. Todo se quero era como... Ainda no ano 69 eu estuve en Lisboa, me recoñecían todos como galego, como un caso especial, incluso os militares. A día de hoxe máis complicado. Bueno, hoxe vas a Portugal e nas universidades
Bueno, xa a parte que xa teñen tamén unha especie de desequilibrio lingüístico do inglés é terrible, Todos falan en inglés e as aulas de moitas facultades están prácticamente en inglés na Universidade de Braga e na de Porto, por lo menos moitas de Dereito e cousas así, non? Bueno, algún resultado dalles no sentido de que depois para ocuparen postos na burocracia global da UE e pois, bueno, xa viches que teñen son persoas ben preparadas e obedientes. Pero os sistemas son. Obedientes, montón. Pois nada, Francisco, agradecerche moito o tempo que estiveche con nós. Eu vou abrir tamén preguntas ao público, mas a xente que nos está a escoitar dende outro lado. Antes fago unha pequena aclaración, xa que citamos a Castelao ao longo de toda a conversa. Eu, a hora de preparar esta entrevista, non tiña claro se facer dous bloques un pouco máis de actualidade e outro máis centrado en Castelao, pero reprasando un pouquiño todos estes meses que afortunadamente tivemos moitos actos de Castelao, e invitaría a xente que nos está a escoitar a volver ao Sempre en Galiza, a volver á obra de Castelao, e pode ver claramente en que todas estas reflexións da actualidade beben deste Castelao, todos. Dende os éxitos, os fracasos, temos moito que aprender, moito que recapacitar, e volver a este Castelao, eu penso que segue sendo unha boa axuda para o futuro da nosa nación. Nada, Miguel, abro por si queredes facer algunha pregunta, algún comentario. Ben, pois, si hai un comentario, que temos aquí unha pregunta. Deixa un momentiño, deixa axustar o meu micro. Ben, pois sí, temos aquí un comentario que é o seguinte. Antiimperialistas GZ, Paco, obrigado por todo o teu traballo. A miña pregunta é: que reptos tácticos organizativos ten o pobo galego? Un abrazo grande para os tres, Paco, Dani e Miguel. Que reptos tácticos organizativos ten o pobo galego? Esa é a pregunta. Bueno, a primeira é que lograr paralizar todos os proxectos que hai agresivos en contra do desenvolvemento económico autocentrado no país, non? E vinculado a este, aínda que non debemos tomalo como un estereotipo sine qua non, ou como algo que, se non se produce, deba de levarnos ao desánimo. Vinculado a este objetivo está que temos que ter outro goberno. Temos que ter outro goberno. Isto, continuar con gobernantes así é suicida, non? E creo que iso é o primeiro. O segundo, eu penso que non deixarnos arrastrar por unha concepción da política puramente electoralista. Creo que a presencia nas institucións de todo tipo é útil se hai organización social detrás. Se non hai organización social detrás e non nos introducimos máis na sociedade, vai ser mesmo imposible que un goberno alternativo poda manter de forma conflitiva, pero poda manter mínimos de actuación para modificar algo. Creo que iso é outra das cuestións que nos debe de obrigar a mirar con bons ollos a autoorganización social do pobo galego a calquera nivel. Hai unha organización social sindical que é a CIGA, que ten unha importancia e notase, ademais, que a ten. Creo que o potencial da CIGA, do punto de vista da modificación da mentalidade social en Galiza, aínda dista moito de estar ben aproveitada. E creo que a preocupación dos dirixentes da CIGA que acreditan no país, creo que teñen esa vontade, e eu espero que se vaya notando progresivamente cada vez máis, non? E despois eu faría especial fincapé é que o debate cultural e ideolóxico é moi importante, non? É igual que houve un esforzo
non sempre ben correspondido en todas partes, pero un esforzo por recuperar a figura e a obra de Castelao e o que significa. Creo que nós debíamos de manter unha tensión neste campo moitísimo máis forte aínda. Isto, digamos que a curto prazo. E a curto prazo, poñer de relevo ante a sociedade galega pois os 4 ou 5 temas aos que antes me referín, por exemplo, o tema da Policía Autonómica, o tema do concerto económico, porque, entre outros, son exemplos que poden ser moi clarificadores para que a xente vexa como é falsa a idea de que Galiza é un pobo incapaz, ou é un pobo que non ten resortes para valerse por si mesmo. E despois, creo que a preocupación pola política internacional ten que estar moi viva, pero a mí me parece que é importante que a militancia do BNG, precisamente en nome do antiimperialismo, teña claro de como se está reproducendo a posición imperialista de Estados Unidos, pero e que efectos ten eso en Latinoamérica, e despois, respecto de nós, o terrível que é estar supeditado a unha Unión Europea, que, por certo, foi xa desacreditada para nós en principio. Hai un documento que eu recomendo a todo o mundo que o lea, é a posición do nacionalismo da UPG ante o mercado común europeo antes de integrarnos, que é un documento que xa anuncia todo o que iba a ser, porque non había que ser, que había que ver como era un artefacto puramente economicista. Eso era claro nos anos 74. Agora xa é unha cousa perversa, incluso en moitos aspectos, non? Entón, eso é depois analizar, a idea de que a Galiza diría moito mellor en un esquema de multilateralismo real, que nos posibilitase buscar saídas fora do que é o marco da Unión Europea, non fora da Europa, fora do marco da Unión Europea e fora da dependencia indirecta dos Estados Unidos. Solamente un paradoxo que a mí me parece que tamén é moi ilustrativo, e é que aquí intentan vendernos a moto de que toda a Unión Europea é anti-Trump, non? Bueno, pero se seguen auditado todo o que di Estados Unidos. Entón, aí hai unha obra teatral representada, ou en estampirados, cousa que eu non creo, pero hai unha idea clara de unha zunia contra a Rusia enfermiza, nos queren convencer de que vai atacar, e é tan enfermiza e tan falsa que incluso nos dirixentes da Unión Europea nótase que é falsa. Por exemplo, a posición deste señor que temos aquí, é claro que el iso non o cree, porque se apunta ao bombardeo de Ucraína, pero pasa despois de compromisos que el non existe para o resto. A propia Meloni, que é unha señora exactamente igual. Despois, xa outros con maior coñecemento de causa e, digamos, con mellor intención e a pasar do que sexan, que poden ter moitos problemas, que sería outro tema de debate moi bo. O caso de Orbán, pois está claro que ten outra posición, porque sabe que a posición das elites europeas oligárquicas é belicista. É dicir, e non é a maneira, porque a relación de Estados Unidos con Rusia é unha relación conxuntural. É, efectivamente, a que trata de deixar o máis allado posible ao enemigo real, inmediato, pero se se pudese destruir a Rusia, se destruía. E, de feito, todas as administracións americanas o intentaron. E estiveron a punto de logralo, que é o que non entende moita xente aquí, de ver que significa o putinismo en esa zona do mundo, non? Pero, en todo caso,
para nós sería fundamental romper esas rigideces nas que nos queren meter e, sobre todo, a confesionalidade con unha parte. Eu penso que, en este momento, hai que mirar as cousas en contra, claro, dos que son agresores directos, e, ademais, en contra da soberanía dos povos, porque depois hai outro tipo de situacións, como pode ser a guerra ucraíno-rusa, que vai ter nefastas consecuencias desde para a Ucraína e para a Rusia tamén que crea moitos problemas, pero non cabe dúbida que iso ten unhas causas. Iso foi provocado por unhas causas. Depois podes xulgar o que queiras. No caso de Venezuela, non, iso é unha agresión directa para apropiarse, para derribar un réxime político e para apropiarse de unhas riquezas e introducir unha xeoestrategia en toda Latinoamérica, como dicindo aquí, quen se mova, xa sabe o que lle vai pasar. Bueno, entón, en ese mundo, nos temos que existir. Desde logo, como non vamos a existir, existamos pregados a unha Unión Europea con esta fasquía tan terrible, que eu penso que vai provocar, está provocando xa, pero vai provocar moitas contradiccións internas, afortunadamente, non? Pero a ver como as vivimos nós e que influencia vai ter eso na nosa realidade inmediata, que vai ter, eso é indubidável, e, bueno, eu diría que este é o marco, pensarmos en termos internacionais desde a nosa posición, que eso bótase moito en falta, parece como se nós non, a ver, fora un problema moral e non político, non? Todo o mundo nos solidarizamos con os que parece que os galegos somos os máis solidarios do mundo. Bueno, ben, pero tenemos que facer unha solidaridade tamén en función dunha visión real, práctica, e de por onde nos movemos nós e a onde queremos ir, non? Senón, bueno, se houbera un cambio de goberno, home, a ver, en Portugal son seres de carne e oso como nós, creo que se podía incidir moito máis en que houbera, a ver, que incluso os fluxos económicos que hai tuvesen os resultados culturais e políticos, non? Cando foi a pandemia foi tremendo, non? Ver 7.000 persoas que teñen dificultades de pasar dun lado a outro por motivos lógicos, cando tiñan necesidades laborais de facelo e que non se pudera solucionar eso, vamos, en 24 horas, dixo, bueno, pero isto é increíble, non? É increíble, algo extraño ao que sería unha dinámica normal, incluso dentro do actual marco político, que outro é antinatura, non? Entón, temos que sacar virtude das cousas que están funcionando e que non teñen rédito, sin embargo, de outro tipo, porque non interesa, non? Totalmente. Non interesa. Ben, non hai máis preguntas, non sei se algunha das persoas que están aquí na sala queren intervir ou queren facer algunha pregunta. Creo que non, pois entón despedimos. Moitas Obrigado grazas. realmente por esta conversa, pasaríamos horas, espero que gustara tanto como me gustou a min ao outro lado das pantallas, e obrigado, sabes que esta é a túa casa. Vale, gracias a vos. Continuade así con firmeza e con o pluralismo que non ten as plataformas en Galicia que serían normais, non? Porque poderíamos falar da radio televisión galega, pero, bueno, eso forma parte xa do folclore ruín en que nos queren ter. Aí sí que se fai política cultural con unha intencionalidade manifesta. Fortes, gracias.